Fiestas galegas, para homenaxear as persoas que defenden e aman o idioma, as que queren a lingua galega. Grazas a Francisco Fernández de Riego, celebramos as letras galegas en honor desta lingua e a terra galega. En Galicia un verde de artistas que Francisco creo que merecían, un recuerdo cada nuestro día. Foi gratas a Francisco Fernández de Riego, a Francisco Fernández de Riego, a Francisco Fernández de Riego. En 1913 naceu en Vila Nova de Lourenzá. Foi o primeiro dos 11 irmáns que tivo amada e o seu pai. Os 17 marchou a Madrid coa familia e pronto voltou. Xa aquí dereito acabou de estudar, nunha escola de Vigo empezou a traballar. Como abogado tamén traballou, foi pa Santrade que o contratou. Fundou Galaxia e recibiu dúas medallas por defender a Galicia e a lingua galega, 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 lega, lingua, a lingua galega, a lingua. Letras galegas para homenaxear as persoas que defenden e aman o idioma, as que queren a lingua galega. Grazas a Francisco Fernández de Riego, celebramos as letras galegas en honor desta lingua e terra galega. E Galicia un verde de artistas que Francisco creo que merecían, un recuerdo cada nuestro día. Foi grazas.